Bueno, pois eu son Noelia, chámome Noelifornia, así me fajo chamar, porque era máis exótico. Porque dicir, son Noelia de Villalba. Joder, parece que vou vender queixos na feira, tío. Eso está collido xa. E, bueno, como podedes notar, xa vos acabo de decir, son de Villalba, como Fraga. O sea, o político, non os árboles. Pero teñen dúas cousas en común, que son vellos como os camiños e resistentes. Bueno, non moito, un xa palmou. Aí xa non hai nada que facerle. E, bueno, como boa representante da generación Z, eu estudiei unha carreira, prometeronme unha vida de puta madre, e nada, que iba a ter casa, coche, bueno, a hostia. Pero estudiei educación social. E diredes vos, que salidas ten educación social? Ten 4. 2 diante e 2 detrás. Polo que sexa, non as encontrei, e agora son a chavala que pregunta: señora, quere bolsa ou non quere bolsa? Así que nada, pásalo ben.